Buenas, mister Sene Silveira, para la opinión. Bueno, lo primero, ¿qué esperar del Tenerife y cómo has visto a los chicos en una semana tan motivante? No sé si tienes que bajar un poquito las revoluciones o cómo va el aspecto anímico en días tan chulos. ¿Cómo va a ser la Copa de Campeones? Bueno, bons días. A ver, sinceramente, penso que chegamos ben, o equipo leva nas últimas jornadas un nivel de xogo medio alto que nos permite competir perfectamente os partidos e bueno, con respecto ao Tenerife sí que é certo que polos partidos que pudemos ver é un equipo que ofensivamente ten capacidade para facer goles, domina diversos rexistros, pero fundamentalmente atacan moito a espalda de centrales e de laterales coa xente de arriba. Ten 3 xogadores que marcaron diferencia con goles, como son David Páez, Samu e Montero. Entonces, bueno, teremos que ter cuidado con eso e o que máis me ocupa en estes momentos é que o noso equipo de o nivel, porque penso que temos nivel para competir en esta Copa de Campeóns. La vuelta va a ser en Riazor. No sé si es un aliciente extra para todo el mundo. Sí, a ver, claro que xogar en Riazor é un aliciente, pero penso que o maior aliciente é competir na Copa de Campeóns, ter a opción clara de pelear polos dous partidos. Creo que o equipo chega tamén, a parte de nivel táctico, técnico, a nivel físico, nun bo momento. Tuvemos lesións importantes, graves, durante a tempada por traumatismos, pero en este caso, bueno, Fran Varela, que é o noso preparador físico, que é un fenómeno, leva moitos anos cos rapaces, estuvo con Óscar, estuvo con Manu e agora está comigo, os ten enchufados e os ten preparados, non? Entonces, o de a volta en Riazor, claro que é un aliciente e creo que será un plus máis ao noso favor, e iso espero, e sobre todo que a nivel condicional, a nivel físico, os rapaces están preparados para competir en esos escenarios. ¿Qué tal, Miguel? Pepe Torrente para la cadena COPE. Es un fin de semana importante para todo el club, ¿no? Y para la cantera en particular, que eso es muy positivo, pero tiene su otra parte, ¿no? Que juveniles que andan con el Fabril o que están a caballo entre los dos equipos, no sé cómo os vais a organizar, si lo habéis hablado Manuel Pablo y tú, o primero Fabril, luego yo, y no sé cómo un poco es. Sí, a ver, sí que é certo, fin de semana en todos os aspectos, desde primeiro equipo masculino, primeiro equipo femenino, que esperemos que quede zanjada tamén a salvación, e despois Fabril e juvenil con total naturalidade, que teñen que ir co Fabril, irán co Fabril, porque así o están facendo eles que sea así, porque, mira, a semana pasada Manu Ferreiro foi autor do gol, e creo que non sería lóxico que cambiáramos agora a nosa forma de pensar ou de traballar. Os dous estamos preparados, as dúas plantillas estamos preparadas para competir nas dúas competicións e non houve problema durante todo o ano. Sí que é certo que, bueno, como vimos outro día, cantidade de xogadores que saltaron ao terreo de xogo en Riazor para celebralo, non recordo ahora se éramos 35, 36, fala da cantidade de xogadores que usamos de primeiro ano e incluso dous cadetes, non? Entonces, estou convencido de que os que vamos son os mellores para este partido, os que van co Fabril son os mellores e os que van co primeiro equipo son os mellores. Vale, venga, la última, dos más aí, tres. Sé que no es el foco principal, pero se está hablando mucho de una posible Liga Nacional juvenil de 2 grupos. ¿Tú cómo lo ves a nivel formativo? Más competitividad, pero bueno, cambia mucho la situación, el panorama. Bueno, a ver, sí que é certo que nestes momentos non é algo que me preocupe. Hombre, como adestrador do juvenil nestos momentos, se me dis que vou a competir cas mellores canteras de España, eu digo que encantado, non? Se a Copa de Campeóns ou a Copa do Rei é ilusionante e bonita para os rapaces, imagínate unha liga durante todo o ano.
Que tal, Miguel? Moi boas, Adrián da Cadena Ser. Moita sorte para esta fin de semana. Graciñas. Como, non sei, afrontades ese reto que tamén é enfrentarse a un rival que pasa na Copa de Campións, na Copa do Rei, que, bueno, pues non coñecedes tanto, ¿no? Como os da Liga habitualmente. Ese escenario diferente, xogar en Canarias, ademais, como influe todo isto na incerteza, ¿no? Que tamén teñen este tipo de partidos? Bueno, a ver, sí que é certo que hai cousas novas, como é viaxar en avión. Hai moitos rapaces aquí, incluso algún de primeiro ano, que é a primeira vez que o van a facer, non? Entonces, bueno, me pode preocupar un pouco de que o partido é ás 12 da mañá, viaxamos en avión, bueno, me pode preocupar un pouco, pero ao final, fútbol é fútbol, e eu, na miña etapa de xogador, tamén xoguei en Tenerife, xoguei en Las Palmas, ou na Palma, contra moitos equipos, e, bueno, ao final, todo está na mentalidade. Temos a experiencia de haber xogado Copa do Rei, sobre todo en Bilbao. Creo que o equipo dou un nivel alto e só nos faltou o gol. O que lles transmitín é que, ao margen de ser unha eliminatoria de ida e volta, como vimos sobre todo o día do Oviedo, creo que somos un equipo que temos un potencial ofensivo que cando temos esa eficacia somos moi difíciles de parar, e o día do Oviedo se viu na primeira parte con 5 goles en 20 minutos. Entonces, non vamos a especular. Desde o primeiro minuto, cantas máis cousas pasen nos partidos, creo que vai ser ao noso favor. E non me preocupa, ni siquiera che podía dicir, oi, no, que non encaixo gol, que si... Non me preocupa encaixar gol, sempre cando o meu equipo este a un bo nivel, non? En esas maletas que irá moita ilusión, non? Imagino. Non sei se van nervios, ilusión, moito fútbol tamén, que vai aí empacado xa. Ilusión e fútbol, eu creo que é o fundamental. Os nervios pasaron o outro día en Nigrán. É certo que contra o Oviedo non houbo nervios, creo que houbo ao principio nos costou enlazar porque o rival era bo. En Nigrán sí que creo que houbo nervios na primeira parte, pero nervios por parte de todos, e non é malo reconocelo, non? Non é malo reconocelo porque a situación é complicada, porque o rival se xogaba moito, ti te xogas moito, podía valer o empate, pero tampouco podes especular co empate. En este caso creo que é ilusión, non? A Liga está acabada. Hai un aspecto importante que eu comentaba onte, e estes rapaces levan, algúns leva 3 anos, outros levan 2 anos conmigo, e nas dúas ligas anteriores do Juvenil B, cando se acabou a competición, fomos a Francia, a Nantes, a xogar un torneo, e se xogou a un gran nivel e se ganou 2 veces ese torneo, o cal quere dicir que os rapaces chegan moi preparados ao final de liga e no seu mellor nivel de fútbol. Despois o fútbol che pon no teu sitio e o Tenerife pode ser mellor e che pode marcar máis goles, pero creo que fundamentalmente os rapaces teñen que sacar o seu fútbol e agora están preparados, non? Venga, Suso, la última ahí. Adri. Adri, pasas el micro. Bueno, Miguel, felicidades, Urso de La Voz. Graciñas. Hablas de ese potencial ofensivo. Yo quería preguntarte, sobre todo a nivel mental, por esa consolidación también, ¿no?, que puede suponer esto para algunos jugadores que se sientan futbolistas a otro nivel y que puedan competir con esa exigencia, ¿no? Vimos lo que pasó con el último Deportivo que ganó la Copa de Campeones. Sí, a ver, principalmente creo que están preparados, ¿no? Creo que mentalmente se creen que poden conseguir os objetivos. O corpo técnico, tanto con Fran, con Manuel, con Javi Valencia e conmigo, e todo o que rodea, somos un corpo técnico moi cercano e que convence ou intenta convencer aos chavales de que a novedad non é importante, senón que é o nivel que ti podas dar en estes partidos, non? Creo que chegar a Tenerife, ou como no seu día chegamos a Bilbao, e que os rapaces sean capaces de desarrollar todo o fútbol que levan dentro, é o que che deixa tranquilo. Despois é certo que nos partidos poden pasar moitas cousas, non? E o rival che pode facer dano porque teñas un mal día ou porque eles teñan un día acertado, porque aquí isto sea a Copa de Campeóns, a pesar de que eles foron o mellor segundo, non son primeiros, pero realmente creo que sinceramente creo que están preparados para estar con nós, e incluso si Manu tuvese que tirar deles para competir o domingo, en un porcentaje moi alto están preparados para competir, non?
Y a nivel personal, ¿no? Coges el A, pues ya empezada la competición. El primer partido no es el mejor, pero ¿qué supone también después de, sobre todo, una segunda vuelta casi perfecta? Y no sé, ¿cómo te sientes? Y con todos los pasos que has ido dando en el club, ¿qué supone esto para ti? A ver, eu síntome privilexiado primeiro por formar parte da estrutura de entrenadores do Depor, non? Cando a min me traen Fran e Pose para o infantil, que nun principio me dicen, ou non ven moi claro que eu poda adestrar un infantil despois de vir de fútbol xa que non era formativo, e eu sempre digo o mesmo, fútbol é fútbol en todas as categorías e máis, sobre todo, se veño aquí ao Depor. Para min o outro día foi un día inolvidable, levo 4 anos con grandes xogadores, levo 4 anos rodeado de xente moi profesional e xente moi válida en este club. En estes momentos, o outro día en Nigrán, o único que sentín foi o respaldo de todo o club, o respaldo dos xogadores, e logo chegar a Riazor e poder disfrutalo coa túa afección, porque eu me considero un máis da afección porque estou sempre en Riazor, e disfrutalo tamén cos meus fillos, pois é moi importante para min, non? Creo que estou vivindo un soño do cal non quero despertar, e como dixen moitas veces, ojalá poda estar moitos anos no Depor, pero como tamén dixen na última roda de prensa, se o ano que ven ou dentro de 2 anos non se consiguen éxitos en canto a resultados e seguimos traballando e formando xogadores, eu serei igualmente feliz. O que pasa é que agora teño un reconocimiento que bueno, despois da carreira de Santander, que a recordarei sempre, pois parece que todo o mundo me coñece agora, pero o traballo é o mismo antes cando non estaba e cando estou agora aquí. Y para acabar te quería preguntar por un jugador específico, por Rubén, ¿no? que está entre los máximos goleadores en todos los grupos. Hablas del nivel de acierto del Tenerife, pero bueno, en este caso concreto y con el foco también que ha acaparado pues, por su rendimiento anotador, ¿cómo lo estás viendo? ¿Cómo lleva un chaval de esa edad esa importancia que ya han vivido otros jugadores en el club antes? A ver, Rubén é un xogador espectacular, é un xogador que evolucionou moito. Sempre tuvo gol e creo que no ano pasado no Juvenil B e este ano no Juvenil A, primeiro con Mano, despois comigo, creo que fai moitas máis cousas das que facía, capaz de xogar lonxe de área. E, fundamentalmente, o equipo non depende exclusivamente de Rubén. E iso fai que Rubén se sinta liberado. Hai moitos máis xogadores que son capaces de facer gol, de xerar ocasións de gol. O equipo xoga como un colectivo, traballan moito en equipo, e a maiores Rubén é capaz de buscar e provocar esa primeira presión ou orientar ese ataque rival para beneficio dos compañeiros. Eu creo que o progreso de Rubén é o traballo colectivo e que se sinte moi partícipe do traballo colectivo do grupo, e iso creo que é importante porque o gol penso que eso non o vai a perder nunca, ao marxen de que poda estar 3-4 partidos sin marcar, e bueno, agora esperemos e creo que o Gallá poda ser o máximo goleador da Copa de Campeóns, que eso sería boa señal.